Acórdate de poñer a lavadora. E a ver se ventilas, que isto cheira a can mollado. Berto está rarísimo. Onte mercou unha guía de Benidorm e agora non fai máis que falar do paso do tempo. Ti vas a Santás con algunha lercha, confesa. Con quen vas? Non hai volta atrás, Berto. Tes que marchar desta casa. Teño dereito a refacer a miña vida e ti non fas outra cousa que amargarme. Denúnciote por corrupción de maiores. O cerebro humano é un órgano complexo e excepcional, superior ao do resto de primates. Nesa categoría tamén se inclúen os de Berto e Manolo. Sí, a min tamén se me fai moi difícil pensalo. Non, Pili. Na zapatería dinche polipiel, pero iso é plástico. E logo non che transpiran os pés. Non sexas agarrada. E merca para ese día uns zapatos como Deus manda. Manolo e mais eu estamos convidados ás bodas de ouro da miña curmá Aurora. 50 anos con Benito. Eu ainda non nacera cando casaron. Vamos a baixar a L, liña. Ai, o Tetris. Vou facer a compra. Vas estar na casa? Home, é que se me perdeu a min aí fora. Nada. Non sei para que pregunto. Acórdate de poñer a lavadora. E a ver se ventilas, que isto cheira a can mollado. Virá a depresión acompañada de mal olor corporal? Eu estaba de baixón porque non tiña con quen ir a un concerto dos Crazy Bombs. E o grupo preferido de Pablo, de Tino, de Adolfo, de cando tiñamos 15 anos, pero agora non queren ir. Non, a eses non hai quen lles quite do sofá e do fútbol. Pero como, que non coñecedes os Crazy Bombs? Se foron o mellor grupo dos 90! Os Crazy Bombs! Pois eu non hulo nada, non... Ti non te estreses, non te movas da cama en todo o día. Vale. Home, que ainda vou coller unha infección. Quen será agora? Aurora. Hola, Ruliña, que tal? Sí, conta connosco. Sí, ia te chamar agora para confirmar. Sí, Manolo máis eu, sí. Como? Que queres que vai a Berto tamén? Algúnha vez tiña que ser, non? Pois veña, adiante. Eu creo que as festas sempre axudan para estas cousas. A xente desiníbese. E ao meu fillo é que sempre lle faltou espírito. Berto. Crazy Bombs. Berto. Berto! Mamá, non faga ruido, non ves que estou escoitando? Temos que falar. Quero que coñezas a Manolo. Como? Que oes? Se que ainda oes algo. Pero, mamá, a que ven agora tanta presa? Que... Aurora e Benito queren que veñas con nos ás súas bodas de ouro. Non lles vas facer o feo.
Non tiña con quen ir ao concerto e aínda por riba convídame unha festa chea de vellos postos ata as cellas de Sintrón. O canto de cisne da miña mocidade. Unhas bodas de ouro. Sí, a Aurorita faille moita ilusión que vayamos. Os tres. Non creas que a mí me importou moito que puxera tantas pegas por ir, A Manolo xo coñecería outro día. E así, se non viña Berto, Manolo e máis eu podíamos quedar de noite romántica no hotel sen ter que traer no coche ese cataplasma. Non me apetece. Pero ti xa non te acordas do walkie-talkie que che regalou a Aurorita cando fixeches a primeira comunión? Ai, xa, mamá, pero é que... Por que teño que ir? Nada. Ti segue o teu. Inmaduro, chorón, con fillos como a ti, inda mandar na xunta o cheque bebé. Sí, anda na xunta, cheque bebé. Que non... Va. Non quero ir. Este fillo meu non fai máis que darme traballos. A ver cando madura un pouco. Se temos que ir os tres xuntos, imos os tres xuntos. Tampouco é que eu morra de ganas, pero é o que hai. Mentres pensaba en todo iso, deume por achegarme ata Vilaxoán, un lugar onde o encanto das súas rúas e das antigas casas fala por si só. Cada recuncho da ría da Arousa ten a súa propia historia. Sen dúbida, o que máis marcou a historia de Vilaxoán foi o mar. As coloridas casiñas do Burgo Mariñeiro son proba da importancia que tivo na zona a man dos empresarios cataláns, que chegaron aquí coas industrias da salgadura. Hoxe en día en Vilaxoán tamén se atopa o Intecmar, o Instituto Tecnolóxico do Mar. Hola, comadonga, que tal? Benvida. Como estás? Moi ben. Mira, comentáronme que se quería saber realmente o porqué da calidade dos produtos do noso mar, debía vir a Intecmar. Sí, Intecmar, así é, benvida. Mira, Intecmar, o primeiro é un centro de administración, un centro que pertence á Consellería do Mar, é un centro que ten o seu cargo toda unha rede de control dos distintos riscos que poden ter os moluscos bivalvos para precisamente telos baixo control e garantir, é dicir, que zonas se poden extraer e cales non, de un xeito totalmente aptos para a saúde pública. Entón, sí, bueno, viñecho ao sitio indicado. E como se desenvolve o proceso de traballo no Intecmar? Neste caso, na sala que estás vendo, recibimos mostras de moluscos de toda Galicia, principalmente mexillón de batea, que se recollen con persoal de Intecmar ca colaboración do propio sector bateiro, porque Intecmar non ten barcos. Entón, facemos unha planificación de mostraxe en bateas, quedan cos propietarios dos barcos nos muelles e van ata as bateas a recoller as mostras. Ese é un pool de mostras moi importante, digamos que en torno ao 80%, e logo hai outras mostras naquelas zonas onde non hai bateas. Temos unha rede de biólogos que traballan nas cofradías, que son os que nos recollen as mostras. Nos las mandan por un servicio de mensaxería e nos chegan ao día seguinte. Todas as mostras veñen coa súa etiqueta, entón teñen un código xeral, teñen para que unidade veñen as mostras, neste caso é para a unidade de biotoxinas, e, bueno, en que ría, que punto, que zona corresponden, e incluso que persona foi a que foi a recoller as mostras. Entón, cando, por exemplo, ten que pechar unha ría por marea vermella, sodes vos quen controlades, non? Sí, efectivamente é así, e de feito vulgarmente se nos coñece como o Centro de Mareas Vermellas. O cal, bueno, pois é unha simpleza, porque somos moito máis que o Centro de Mareas Vermellas, pero sí, efectivamente, facémolo nós, se fai de xeito inmediato, é dicir, tan pronto como temos o dato
se comunica, está informáticamente posto en tempo real na página web. E aquí hai distintos departamentos, non? Que se ocupan de distintas cousas. Sí, efectivamente, biotoxinas é só unha unidade, pero hai moitas máis unidades. Por exemplo, hai unha unidade de microbioloxía onde se estuda a calidade microbiolóxica dos moluscos, porque en función, digamos, da carga contaminante microbiana que poidan ter, son aptos para o consumo, pero mellor poden ir directamente, ou ben teñen que pasar por un proceso de depuración, ou ben teñen que pasar por un tratamento térmico. Entendo. E se queres pasamos a outros laboratorios e os seguimos vendo, si te parece. Fantástico. Bueno, Carmela, pois este é un laboratorio da Unidade de Oceanografía e Fitoplancton. Aquí se reciben mostras de auga. É un laboratorio diferente no que se analizan principalmente as especies tóxicas que están na auga e tamén os pigmentos. A cuestión das vedas, por que son necesarias? Son necesarias por dous motivos. Por un lado, cando o produto non é óptimo para o consumo, por exemplo, ter problema de biotoxinas, hai que pechar. E por outra parte, o que a propia veda é unha parada biolóxica para permitir que o día de mañá podamos ter individuos adultos. Pero as nosas rías en xeral son óptimas para o cultivo do marisco, non? Home, que se o son. A ver, nas rías galegas se produce un fenómeno que se chama afloramento, no que suben augas do fondo cargadas en nutrientes e a vista está que a riqueza que hai de producción destes moluscos é moi importante nas rías en xeral e na ría de Lousa en particular. De feito, Galicia é a principal rexión productora de moluscos bivalvos de Europa. Pois moitísimas grazas, Covadonga. Bueno, por todas estas explicacións. É moi bo saber o moito que se fai, porque chega ás nosas mesas produto de primeirísima calidade. Pois sí, eu espero que despois deste día chegues á mesa e consumas eses produtos con moitísima máis seguridade e confianza. Pois grazas, e ata outra. Ata outra, Carmela. Mamá, decidido. Vou ir ás bodas de ouro da Aurorita. Veña, saca aí o licor de guindas, Mamá, no, mamá, non che fai ilusión, Mamá? Pois non. Ei, que facedes? Volvede ao sofá. Eu non cociño máis para esta serie, Se nos ides presentar así a Manolo máis a min paseando pola praia, marcho para Larpeiros. Por favor, que se vexa que hai amor. Moito mellor. Mira, Carmela, que fermosura. Precioso. Non ti pasa algo, Carmela? Berto está rarísimo. Onte mercou unha guía de Benidorm e agora non fai máis que falar do paso do tempo. O tempo preocupanos a todos. Este fillo meu quedou estragado desde que o deixou a moza. A min pareceme normal, Carmela. O que? Que agora se empeña en comer sen sal? Non, que reflexione, que pense nas cousas da vida. Berto, reflexionar. Ti pideslle moito. Como aínda non o coñeces. O teu fillo está aceptando que un adulto con todas as consecuencias. Como fixen eu, como fixeches ti hai tempo. E míranos agora, Carmela, na flor da vida. Xa non temos 20 anos, nin falta que nos fai. O que temos é serenidade, sentido común e amor. Ímolo pasar moi ben na festa da Aurorita, xa verás. Non me digades. Guapo, educado e medio poeta. Porque iso non llo escribiron os guionistas. Iso saíulle natural a Manolo. Te diches cando Filomena quitou a blusa e se puxo así a mover o embigo, en plan Shakira. Por
favor, Berto, que non quero ter pesadelos. Pasei no genial, en serio. E como pensaba eu que me ia aburrir nesa festaza, que foi unha festaza? E Manolo caeume? Ai, que ben me caeu Manolo, en serio. Alégrome. Ai, que de verdade. Que Manolo é un crack. O que non sei por que lle quitaron o micro no karaoke. Porque xa era a cuarta vez que cantaba o Xirarei. E de bailar comigo, nada. Todo o tempo con Berto de cháchara e copeteo. Eu termando os zapatos a Pili mentres bailaba a bomba coa Lucita. Marcho dormir. Ai, cando bailaron a bomba. E o Xirarei, cando esti... ¿Quién será la que me quiera a mí? ¿Quién será? Teñome que recuperar da festa salvaxe con Manolo que aínda me dura o desfase no corpo. Por iso hoxe apetéceme algo fresquiño, o que pase que non teño moitas ganas de cociñar. Así que imos facer unha copa de anchoas con melón, que dará xenial e o máis importante sen matarme demasiado. ¿Quién será la que me quiera a mí? ¿Quién será? O primeiro é abrir a vaíña de vainilla, que veredes que cheira de maravilla, e botarlle dentro un chorriño de aceite de xirasol. ¿Quién será? Yo no sé. Agora si isto la hai que deixalo a quentar uns 10 minutos, pero a lume baixo, E mentre se fai isto, vou ir triturando o melón, co que teñades a man. Non hai que ir ao gimnasio, que con isto facedes un brazo estupendo. Está un pouco duro. Un pouquiño de auga, infinito sin estrellas. un par de anchoas e sigo dalle que te pego triturando a mestura esta. El negro de tus ojos que no muera y el canela de tu piel. Listo. E agora un pouquiño de sal e un pouquichiño por aí e un pouquiño tamén de pementa, como sempre. E a darlle. Como aquella de quedarme sin tu amor. No importas tú y tú y tú y solamente tú. E para que quede así máis bonitiño e que non se noten os cachos polo medio, vou coalo todo ben. Y nadie más que tú. Ojos negros. Agora o conto é servilo finamente, A sopa fría de melón vai nun vaso baixo e ancho como este de aquí. Tú y tú y tú y solamente tú y tú y tú. No importas tú. E agora unhas pingas de aceite de vainilla para rematar este prato maravilloso. Así, por aquí. Un pouquiño de maxia. E listo. O que sobre para Manolo. Y solamente tú y tú y tú. Me importas tú y tú y tú. Y nadie más que tú. A modo, Manolo, que me pinzo o nervio. Veña, un pouco máis, ó. Ai, ai! Que pasa? O nervio, Manolo, non cho dixen. Espera que che dou unha masaxe. Masaxes non, Manolo. Eu quero... Carmela, que está teu fillo na casa. Manolo, eu quero estar a soas contigo unha noite, en plan romántico, como íamos facer o día das bodas de ouro. Que che parece? Reservamos o sábado no balneario. O sábado. Manolo é espectacular, un colega pero dos grandes, O sábado convidoume a ir con el ao Festival de Boleros de Santás. Os Catro Cabreros, o dúo Barandonga. Ai, que non sei se vou aguantar o ritmo. Como que non podes? O sábado vaime mal, Carmela. Ti vas a Santás con algunha lercha, confesa. Con quen vas? Sí, Pili, xa sei que sería peor que me estivese poñendo os cornos, pero que ande todo o día por aí de troula con Berto, Sí, este vai acabar indo de botellón, xa verás. Ai, cas ganas que teño eu de que me
unha bañeira de hidromasaxe. Never know how much I love you. Never know how much I care. And when you put your arms around me, I get the fever that's so hard to bear. You give me fever. Homes, que nos entende? Eu nadiña. Pero como resistirse a que che veña unha a túa propia casa prepararche unha receita? Eu non. Aquí está. E Nacho, un cociñeirazo. Pero non pensedes mal, É só un amigo que podería ser o meu fillo. Pero ten unha man nos fogóns, xa veredes. Something you all know. Hola, Nacho. Canto tempo. Bo día, Carmela. Que tal? Moi ben, de maravilla. Pero pasa. Hace mucho tiempo que empezó. E sei que abriches un negocio en Palmeira. Como Sí. vai? Pois ahora mismo vai moi ben. Xa fai casi 5 anos que abrimos. A verdade é que, bueno, os comezos foron moi complicados, non acertábamos ca forma. Entón, bueno, pouco a pouco fomos adaptando. E agora mesmo, pois, estamos cumprindo os prazos que nos pensábamos para que sexa un restaurante familiar, un restaurante pequeniño, unha casa de xantar, bueno, como de toda a vida, pero tratando un pouquiño o produto de outra maneira. E intentar darlle valor a cousas que habitualmente tíranse ou non se aprecian. Por exemplo, utilizar unha cabeza, utilizar un fígado, utilizar peixes de pouco valor comercial, como o peixe porco, o muxo, que aquí a xente tenlle medo, é dos mellores peixes da zona. Entón, todo iso, bueno, con que todo sea moi pequeno, que todo sea moi familiar. E de onde che ven esa paixón pola cociña? A paixón foi cando deixei de cociñar, digamos. Pois, quedas cansado de cociñar, paras, entón aí cando te das conta que o que che gusta é, bueno, pois o teu traballo. É dicir, que estiveches un tempo sen cociñar. Sí, estuvemos un tempo pois traballando no hotel dos meus pais e aí foi cando me dei conta que non valía para dar chaves, que eu tiña que cociñar. Que non podías pasar sen cociñar. No, a verdade que sí. É moi difícil ser un bo cociñeiro, chegar a ser un bo cociñeiro, porque eu algo fui mellorando, pero para chegar ao teu nivel. Penso que non é difícil. Ao final o que tes que valorar o que che gusta ou que non é dedicarlle moito tempo, pero como todas as profesións, se dedicas tempo, todo é moito máis sinxelo. Hai que, bueno, pois, saltarse o que son festivos ou que a familia e todo isto, pois non hai que valorarlo en certos momentos, senón non podes chegar a ser nin cociñeiro, nin bo nin malo. A min isto para min é como un hobby o de cociñar, ao final. Xa, e non protestan, non che protestan. Claro, moita xente protesta, pero bueno, sobre todo os familiares. Claro. Mira, e na túa casa quen cociña? Cociñas ti? Non, eu non, na casa nunca cociño, moi poquinhas veces porque casi non estás na casa. Pois xa que non cociñas na túa casa, ves cociñar a miña. Claro. E que nos vas preparar? A ver. Bueno, vou facer 4 cousas que a cabeza do peixe xapo e a cía para ver que todo se pode aproveitar. Pois veña, cando queiras, que estou desexando. Vamos a facer, como che decía antes, ca cabeza, 4 elaboracións. Uns achatruxen feitas non nos daba tempo a comela hoxe, que é co fígado. Facemos o que chaman un micuyo, unha media cocción, entón que imos facer ora. A primeira vai ser unha sopiña, entón a sopiña vai ser un pouquiño picante. Usamos unha pasta para que sexa un pouquiño picante. Usamos tamén alga e un pouquiño de polvo seco. Entón todo isto vai dar unha potencia, estilo os caldos que fan os japoneses, todo isto, pero bueno, todo con oso. Botamos o polvo, botamos a alguiña. Entón, agora o que queremos é que toste un pouquiño. Despois, para a segunda, que imos facer ca parte do carril, imos a encurtir un pouquiño de cebola. Porque o que imos facer como unha especie de salpicón. Imos quitalo, imos metelo en vapor, tamén podes prender ao vapor se queres. E a cebola esta vez cortámola moito máis finiña. Agora xa vou empezar ca cabeza. O que che comentaba antes, que na cola do peixe temos un sabor nada máis. Nas cabezas temos
moitos diferentes. Eso non te preocupes, é que eso o que queremos é que caime un pouquiño. Así os azúcares van facer que despois teña moito máis sabor cando botemos a agüiña. Quitamos esta pel, que é o que fai que quede un pouquiño duro. Entón aquí xa estaríamos con casi todo preparado para o salpicón que imos facer. Que boa pinta ten iso. Despois, outra parte que imos quitar, digamos que son as alas estas que ten, que é unha parte que ten moito sabor. Entón, o que queremos, pois, como se fora unha costilla, un churrasco feito. Damos un toque de vapor, porque esta carne sí que necesita unha pequena cocción. E como vas a ver, é unha carne moi xugosa, é unha carne que nadie está comendo, casi nadie aproveita. A min gosto de presentalo sempre con toda a ala, porque queda moi, digamos que máis brusca, pero queda bonita. É un habano. Sí. Ademais que, bueno, chuchala... Ai, moi rico. E depois, bueno, pois, o que nos falta para o salpicón a llama de ovo, que o que imos facer poñer aquí e poñer no vapor tamén. Como ves, todo o que estamos facendo pois son platos tradicionais, pero dándolle pois a cada produto que nós creemos que é preciso. Pois por temperatura, por texturas, por todo. Penso que xa podemos xa coller unha temperatura, cambiar un poquinho a cor, sabes? O primeiro, para o salpicón xa o temos, e xa podes apagar se queres que eu aquí non... Apago. Si ves o punto do peixe, é un punto moi bo, que está soltando esta auguiña, que esta auguiña tamén é moi interesante para os aliños. Ceboliña, para darlle o toque de salpicón. Perfecto. E nada, imos a empratar a sopiña. E agora se me pos unha tixola ao lume, xa terminamos tamén de facer a alita. E listo. Moitas grazas, Nacho, moitas grazas. Que pintaza ten todo, por favor. E como cheira, estou desexando probalo. Mira, non imos esperar a Berto. Non, deixamos un pouquiño. Iso é. Veña, imos. Berto! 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 Pero que faz, mamá? Ti queres arruinarme a vida, desgraciado. Pero non o vas conseguir. Se só estabas coitando os suspiros de Benidorm, que é un temazo de Queres separarme de Manolo, va que sí. Estás cheo de mala intención. Mamá, estás moi equivocada. No, Que mal fixen en presentarcho, que parva fun. Pero se nos levamos genial, somos mega amigos, non era o que querías. Non cho vou repetir 2 veces, Bertiño. Como volvas a interpoñerte entre Manolo e máis eu, quito xa mellora. A mellora non.
resaca teño. Uf. É que onte fun falar con Manolo para arranxar o tema e terminamos de reenganche no Festival da Bica. E iso que eu lle dixen de ir botar a partida, despois ver as obras da depuradora, pero nada, non. Estou reventado. Polo menos convencino para que pase máis tempo coa miña nai. E que eu de verdade que non lle aguanto o ritmo. Está sendo moi dura con Berto, Carmela, non é xusto. Como que non é xusto? Pero ti sabes o que dis? Berto bota de menos a Sara e necesita ter amizades para distraerse, colegas. Mira, Manolo, ti tes tanta culpa como a él. Ou máis, se queres empezo contigo. Carmela, estás facendo un drama onde non o hai. O drama é ter que vivir con ese carracho. E ti desculpaslle todo. Marquei este bono sensual experience en internet. Queres que vayamos este sábado? Eu esta situación é que xa non aturo máis. Non aturo máis, xurocho. Sensual que? Aloxamento con almorzo buffet. Chorro descontracturante. Acceso a piscinas termais. Bañeira con sales e masaxe con canas de bambú. Oh, que calores me entraron. Non, non me apetece. E logo este que se pensaba, tivo que insistir o seu. Eu non perdo a dignidade así como así. Ai, que canalla! Que calaviño tiñas! Que non, Adolfo, que non vou ir ver os Crazy Bombs. Xa non teño 15 anos. Agora estou noutra onda. Como? A despedida de solteiro de Josito. Aí sí que non me valían as excusas. Tiña que ir sí ou sí de whiskerías, nada de quedar na casa vendo luar. É que Josito é moi colega, sabes, de confianza, de toda a vida, de verdade. O que non sei é con quen ir a casar. Ai, que maravilla, a noite no balneario con Manolo. Quedei tan relaxada. Non vos penso dar detalles. Vou vos ensinar o Parque Natural de Carreirón. Ai, unha preciosidade. Parece mentira o espectáculo visual que temos a tiro de pedra e do que moitas veces nin nos damos conta. Cantos días teño perdido entre o tráfico das cidades e agora estou aquí, respirando este fantástico aire. Este parque é reserva natural de aves, pero creo que poder contemplar algunha sería moita sorte, sobre todo porque non entendo nada de ornitoloxía. Pero que non hai quen me quite é o prazer de camiñar sobre a finísima area da praia das Salinas. Velaí está a ponte que a une con Vilagarcía. Ben, por hoxe rematou a camiñada. Volvo para casa. Este de cando estivemos de excursión en Fátima. E ese señor de barba? É Sor Lucía, a directora do coro. Ai, que recordos. Esta? Non me digas que aquí non estaba para comelo. Esa cousa coa cara hinchada é Berto. Mira que guapo está con papeiras. Por certo, non vai vir cear. E non prefires que a cea sexa só para dous e cunha saborosa sobremesa e quedar a dormir? A idea non é. Hoxe Berto non nos vai molestar. Ten unha despedida de solteiro.
Manolo, si necesitas papel higiénico está en... Serán desgraciados. Fora da miña casa. Os dous! Agarra, Carmela, podo explicarcho. Que me vas a explicar ti? Camándula! Por favor, Carmela, para. Todo ten unha explicación, muller. Pois xa podes inventar unha. Carmela, eu... Que foi a miña culpa, mamá. Manolo non quería vir. Non. O que pasa é que chamei no onte ás 2 da mañá e obligueino. Obligueino, pero el non quería. El non... Nunca quiso. Come on and sing the chicka chicka boom chick. That crazy thing, the chicka chicka boom chick. A vos parecevos normal? Non sabedes como me subiu o estrés o velos ali tirados os dous no chan como dous sacos de esterco. A ver, Carmela, céntrate. Vedes isto? Son algas. Como as que apañei outro día na praia de Xestelas. Parece cousa de modernos, pero a xente do mar sabe dende sempre que son algo moi útil. Noutros tempos empregábanse para abonar os cultivos como esterco. Hoxe en día cómense. Ou sacaselles proveito de 1000 maneiras. Eu vou facer unha crema hidratante coas tan coñecidas leitugas de mar. Hai que empregalas secas para facer o remedio. Así é máis doado esfarelalas. Despois de facelas po, hai que botarlles unha pouca de auga. E remexemos ben ata formar unha pasta. E esta pastiña verde é a que vou usar de máscara hidratante. E xa non me queda máis que ir estendéndoa pola pel do rostro. Si que isto é bo para tonificar e suavizar a pel. E para combater as engurras. A min esta mañá saíronme varias cando entrei no salón. That's nice. Non hai volta atrás, Berto. Tes que marchar desta casa. En serio, non... Eu teño dereito a refacer a miña vida. E ti non fas outra cousa que amargarme. Non me podes dar unha prórroga ou algo? O tempo que tardes en buscar un piso. Está ben, está ben. Deixarei esta casa. Total, aquí non hai sitio para un parado solitario como a min. Onde vas? A un concerto que quedei cun colega. Nin se che ocorra chamar a Manolo. Denúnciote por corrupción de maiores. O pobre está desfeito. Leva todo o día metido na cama do arrepentido que está. Tranquila. Borrei o seu número de teléfono. Ese non o teño no Facebook. Non. E fixenlle tamén un unfollow en Twitter. Sí, unfollow. Adeus, mamá. Adeus. Veña, anda, arranca. Arranca, que non imos chegar, hombre. Pois sí que están ben estes Crazy Bombs, non nos coñecía.
Xa che gravarei uns discos. Pois, moitas grazas por decirle a tua nai que fuches ti que me chamou. Iso é ser un colega de verdade. Non, Manolo, iso é ser parvo. En canto Carmela quedou dormida, chameite polo menos 20 veces. Estabas en cobertura. Si, mira, estás seguro de que queres ir ao concerto este, Déboche un, Aberto. Dixéchesme na festa da Aurorita que non querías ir só. E aquí estou eu. Non podía deixarte tirado. Claro. Somos colegas, non? Adiante, Crazy Bombs! Berto. Estoy sin los cascos, ¡Berto! no tiene ningún sentido lo que estoy haciendo. Seguimos. Soy un poco. Ahora el canta... 14-1 toma 3, pensaba que íbamos a cortar. Cuenta tú que no te enteras. Broma, eres te quiero muchísimo, Ruli. Sí. Es poeta, de verdad. Ya te lo digo. Capítulo 6, secuencia 9 y 1, toma 1. Que eso está bien. Sí. Uy, sí. Uy. Deixarei este piso. Perdón. El pisito este. La casa, perdón. No, espera. Que se vaya el coche. Coche. ¿Quién será agora? Virtudes. Hola, Ruliña. Aurora.